Como ti ben sabes, querido Lobo, é un día moi especial. Hoxe é un día que quedará na memoria, que quedará para a nosa historia, quedará grabada a lume no noso corazón. E por iso se quixen ter aquí uns convidados moi especiais. Eles o contarán, pero hai mostras máis que suficientes para decir que son un grupo de persoas perseverantes e amantes do bo rock. Fai 10 anos que eu entrevistaba a un deles. Seguen en pé, seguen ofrecendo un produto musical excelente. E para máis, son de aquí, reis do metal en Bergantiños, lobos tamén, como a nós. Dale 100. Javier García, moi boas. Hola, moi boas, que tal? Como estades? Fai 10 anos que falaba contigo, eu, manda carallo. Xa choveu, Juan Carlos Cotelo, boas. Boas tardes. Juan Carlos Cotelo, guitarra de Tales, Javier García, vocalista, non? Sí, señor. Javi, como recordas os inicios desta banda, deste grupo? Bueno, pois se teño que definir quizás os inicios, eu diría unha soa palabra, que é ilusión. Porque eu me lembro que non nos chegaban as horas de ensayar, eso era a ilusión plena e constante durante todos os nosos anos que cando iniciamos, vamos. E ti, amigo, como recordas? Pois iso, moitas ganas de compoñer temas, de xuntarnos no local de ensayo, crear un produto, unhas letras, unhas melodías, facer aquilo que nós que víamos facer aos nosos heróis das guitarras e de grupos, compoñer cancións, sacar un disco, salir a tocar en directo, e a peso encerrámonos moito tempo, moitos sábados e domingos, con 20 e pico de anos, sacrificando épocas de mozas e de salir por aí 20 e pico de anos? Menos aínda. Sí. Éramos uns críos, tío. Éramos sacrificando moita... Cando os outros iban de festa, nos dedicábamos a ensayar sábados e domingos. Eu quero daros as gracias porque hoxe sabedes que para este programa, para Lobos de Metal, estamos de estrea, é un auténtico placer contar con vosco como padriños, Bueno, o meu prazer é para nós, un saúdo a toda a xente que escoita Radio Xallas, especialmente para ti, porque para nós tamén é un placer estar en lugares onde pinchen o noso produto e de un modo onde escollen esta música como a súa referencia. Estades cómodos, amigos? Sí, totalmente. Sí. Quero mirar atrás un momentiño máis, porque quen eran eses héroes que vos miraban como di a canción dende a parede? Quen eran eses referentes musicais para vos, Juan? Ou Carlos? Pois, como queiras. E a ver, pois os pósters ao principio, cando tiña 15, 16 anos, o que moito sería, pois Metallica, Iron Maiden, Whitesnake, Halloween, moitos, que despois tampouco nós non fomos unha banda que nos quedamos aí. Nós, a medida, pois, fomos, aunque máis ou menos tiñamos todos unha edad, empezamos na época despois de Stratovarius, Nightwish, Sabotage, e nunca nos quedamos nesas primeiras referencias. Despois tamén chegaron Evergrey, chegaron Camelot, chegaron Circos Máximos, sempre fomos xente que estábamos como cando tiñamos 15 anos, buscando ese grupo novo, escoitando, sigamos disfrutando de Raymond, de Deep Purple, de todos eses clásicos de Kansas, pero sigamos descubrindo novas bandas como Soen, o sea, sempre estuvemos aí buscando outras bandas. Bueno, teño que facer un inciso porque eso que di Carlos non é verdad. Non? Non, porque hai un que é o que parte todo, que é Juan Carlos, que cando chegas á banda che di o que tes que escoitar. Non fastidies, eres... Carlos é unha enciclopedia viva
do heavy metal e do rock mundial, podo te asegurar, porque cando eu cheguei, evidentemente, claro que viñamos cos clásicos. A mí me encantaba ao mellor quizás o metal máis duro nese momento, pero escoitaba os clásicos, que me encantaba Deep Purple e me sigue encantando, pero cando chegas, Carlos, dache un mazacote de discos e che di, escoitas isto. Vale? Entón, claro, cando empezas a empapar de toda esa experiencia que el ten e todos esos discos que el foi recopilando durante todos estes anos, que é un fanático do rock, claro, faiche ver outra música e outros estilos que igual non coñecías, outros grupos, e iso nos pasou quizás a gran maioría da banda que estíamos ali, porque viñamos, bueno, sí, éramos rockeros, éramos heavies, pero, bueno, el estaba a outro nivel. Agora, vou facer unha pregunta, esta pregunta pode ter premio, a audiencia que este atenta. Eu vou facer unha pregunta en base á resposta. Esa resposta será pois que sortearemos algo de Talesien. De onde ven o nome? Atención, audiencia. Contádenos, onde ven o nome de Talesien? Pois, a ver, o nome, nós antes de Talesien, no 2002, antes do 2002, chamábamos Kraken. Nós funcionamos como a Kraken no 1999, 2000, 2001, que sacamos 2 maquetas co nombre de Kraken. Despois, no 2002, íbamos sacar un EP que fomos gravar a Vigo, e había, con internet máis con todo, descubrimos que había outro grupo en Colombia que se chamaba Kraken tamén, con moita máis historia. Decidimos cambiar o nombre. Aquí é onde, por exemplo, o noso guitarrista Josécho naquel momento, aparte era moi fanático de Richie Blackmore, e daí saliu o nombre, porque un dos primeiros discos de Deep Purple se titula The Book of Taliesin, para non caer, entre comillas, na trampa dos grupos heavies que pillan o Señor dos Anillos e pillan todos os nombres que ti podas pensar, pois de repente nós dixemos, gústanos ese, pero vámoslle cambiar. Empezamos a cambiar unha palabra de aquí, mover un pouco dali, e que chegamos a Talesien, intentando conseguir un nombre que nos gustase e dentro do posible que fose original. Javi, cantas veces te preguntaron onde ven o nome? 1000, 2000, 5... Cuantas veces, sí. De onde ven é como se di, porque moitos din Talesien, en realidad, por eso despois optamos por poñerlo acento na, non? Que é Talesien. Pero, sí, ao final é unha historia que sempre repites, é moi importante que ao final a xente escoite os temas, que é moi importante. Teño curiosidade, Juan Carlos, ti cando foi eso do diluvio universal, acordaste? Ti que grupo tocabas daquela? Estamos con Talesien, Juan Carlos Cotelo, Javier García acompañándonos neste día tan especial, cando os lobos de toda a comarca de toda Galicia comezan a ouvear o unísono. Que pasou? Como foron estes anos da vida de Talesien? Como podemos resumir en poucos minutos, Javier? Ostras, eu creo que como en calquer banda, despois de o máis Carlos, bueno, hai que dicir que para nós tamén, despois de todos estes anos, é un orgullo seguir xuntos, porque levamos 20 anos na música, e 20 anos no mesmo grupo, el máis eu, non? Sempre estamos vacilando de que deberíamos ter cobrar algo pola seguridade social por aguantarnos todos estes anos. Pero en realidade foron moitos altibaixos, foron sempre, eu que sei, sempre se mantuvo unha dinámica constante, non? Que era de traballo, sobre todo nos primeiros discos, unha dinámica de ter moi claro que é o que queríamos de algún modo estar girando, compoñendo, grabando, girando, compoñendo, grabando, e que de algún modo non me de Talesien o nosa referencia, pois, que seguir asolando por aí, non? A nivel nacional, intentar facer cada vez máis concertos, cada vez máis discos. Home, eu creo que o obxectivo cumpriuse, porque ao fin e ao cabo, pois, con 4 discos no mercado, varias marquetas, un acústico, pois, estivemos sempre traballando, en maior ou menor medida, ao mellor non tantos como nos gustaría, nos haber sacado quizás máis traballos, pero ao final se mantuvo unha dinámica de traballo, un quedar no local para seguir facendo cousas, bueno, está aí. 20 anos que deron para moito, non, Carlos? Sí, de empezar nun grupo de amigos nun local de ensaio, os típicos cambios de formación que foron por temas da vida, sacar discos, tocar con héroes que nos gustaban, quen iba a pensar que íbamos tocar con Barón Rojo, con Lujuria, con Suaves, con Dio, con Antras, con moitísimas bandas, con Avalanche, con Sociedade Alcohólica, e que estuveras no escenario con eles, e aparte, abaixo deles, falando con eles, con xente moi normal, que te trata moi ben, anécdotas de conocer de moita xente que conocemos durante todos estes anos, fans, se lle poden chamar así, amigos, que donde tocamos van, falamos de música, compran as nosas cousas, están pendientes do que facemos, opinan de se lle gustan os temas ou non, o sea, son
o estar aí, gustanos xuntarnos no local, gustanos compoñer, e cando compós e tes, pois gustache salir a tocar e dar a conocer o teu traballo. Supoño que para unha persoa, como ti decías, non, que escoita discos de grupos favoritos, que os comparte, que se rompa a cabeza por sintonizar emisoras daquelas máis complicadas de captar, que busca información, que está ávida por vivir a esa paixón, e chega un día, está nun escenario onde toca Dio, onde toca Anthrax, onde tocan Los Suaves. Que sensación, que pensa un cando está aí diante deses lobos do metal de primeira, de pata negra? Eu creo que o primeiro que estás acojonado porque vas a seguir para un montón de xente que non é... A ver, eu creo que no momento quizás o mellor non o vives con esa sensación, non? É dicir, é consciente de que vas a tocar nun gran concerto, de que vas a poder tocar diante de moitísima xente, e o mellor nese momento non eres tan consciente, non? E sigues como se fose o teu traballo, non? Vas, tocas, intentas facelo o mellor posible, porque se algo intentamos sempre facelo foi facelo sempre o máis profesional posible. Pero quizás o mellor ese rebarolízase cos anos, non? Cando che preguntan, ostras, tocaste con Dio, ou esa parte diste, ostras, pois esa pregunta sí que escoitei miles de veces, e de, pois sí, é verdade que pudimos ter a sorte de poder compartir escenario e poder tomar algo con eles, ou de algún modo, pois compartir escenario con xente que en algún momento sería algo impensable, non? Eso, pois, home, é algo moi divertido, é algo que forma parte da nosa historia. Hai que decir que Carlos e Javi son xente nova, non? Porque falamos de 20 anos, falamos de Dio, parece que estamos falando aquí con dous vellotes, non? Son xente nova. Algo especial, non, Carlos? Tocar con Dio, tocar con Anthrax, Los Suaves, etcétera, etcétera. Sí, a ver, é unha cousa moi bonita, é como di Javi un pouco, porque cando estás no concierto estás baixo unha tensión, un mando de alguén que che di, oye, subide, tedes que probar, tedes que montar, e nese momento non vives todo non sintes como despois, ao día seguinte, cando empezas a analizar as cousas, ostras, tivemos ali, pasou o Dio ao lado nosa, ai, pois eu estuve con ele, toquei así, e o guitarrista estuvo ali ao lado noso mentre estábamos probando, e fomos aos seus camerinos e vímolos ali, ao día seguinte, ou eses días falas, ese día estás, non tes tempo para digerir todo eso, porque claro, estás baixo, tes que subir, probar, pero é unha cousa moi bonita todo eso, o haber compartido, e incluso con grupos hoxe en día que podes tratar de amigos ou que te conocen, sea Alberto Rionda, sea Manuel Ramil de Avalanche, Warcry, e moita máis xente, Óscar de Lujuria, moita xente que por aí, e de grupos galegos conocemos a todos, o sea, a todos ou casi todos, e se non tocamos con eles, sabes, son cosas moi bonitas. Esa emoción que vos sentiches tocando con Dio pasou a mí no lugar cando fun tocar con Maciel. Estamos avanzando. Javi vese que leva a entrevista ben. Carlos, dime, onde estou metido eu con ese tipo que se está... As botellas son de auga, prometo. Incomprensión. Pero o que decías ti, Javi? Bueno, ainda que a proposta musical e os grupos hai que velos nos escenarios, hai que escoitalos nos discos, bueno, tocar, dicir, toquei con Dio, con Anthrax, eso dá un caché maior a un grupo, non? Supoño que para vos serviría de algo, non? Na vosa carreira, ou non tanto? Sí, hombre, imagino que sí, está claro. Eu creo que eso é o poder levar unha continuidade durante todos os anos. Disco, gira, está claro que eso evidentemente que che dá caché, máis sabes como afrontar un directo, porque eu, ostras, non sales aprendido. Eu cada vez que salí ao escenario, sobre todo cando formamos esta banda, pues salía super cojonado. É dicir, cos anos, ainda que, bueno, vas te convertido de algún modo non un super profesional orador que poidas falar tal, pero bueno, pues sí que te vas liberando máis e daste conta que non come a nadie nun escenario. E tes que ao final forma parte da tua vida con tantos anos. Ti sabías que ibas a ser cantante dun principio, vocalista dun grupo ou... Dimo, para nada. Eu cando empecé a escoitar música, eu che digo, eu sempre que fago algo, é verdad que a paixón e a sensación de intentar facelo ben, eso sí que o levo todo na miña vida. E quizás a música pois non deixa de ser tamén algo, é parte como mezclas, non? Os sentimentos están a flor de piel, porque é algo que escribes, que fas as melodías, que o traballas para ti, e depois o chegar ao directo nunca pensas que vas a ser, eu polo menos nunca o pensaba, pero si é verdad que depois te vas encontrando cada vez máis no papel, sabes que bueno, vas vendo cousas que che gustan máis, outras que che poden gustar menos, pero bueno, sin duda é algo moi gratificante. Teño a impresión de que ti xa querías ser guitarrista de cativo, non?
Bueno, teño pillado moitas veces cando miña abuela me dicía de barrer a casa, de pillar a escoba e así, facer e darlle air guitar cos temas que me gustaban, sí. Amigos, hai bo rollo nesto do rock entre grupos? Home, eu creo que sí, non? Entre grupos eu creo que nos respetamos moito, sabes por qué, José Manuel? Porque eu creo que ao final como somos unha xente que, bueno, non é tan masificado, eu creo que nos respetamos moito entre todos. Eu, cada vez que imos a ver calquer banda ou calquer banda nos ven a nós, eu creo que hai un respeto mutuo e hai moi bo rollo, creo que entre as bandas. Coincides, Carlos? Sí, nos últimos anos cada vez máis porque os que van quedando son sobreviventes do rock. Pero eu acórdame a principios do 2000 con bandas en todos os sitios, algunhas veces testa topado con xente que tocaba por toda España, que era super boa xente, moi boa, e atoparte con algún grupo pequeno que se che pudera dar unha patada e tirar todo o escenario, tirábate, a ver. É a realidade. Eu coincido, plenamente. É a realidade total. O sea, que pasa? Cos anos, nós, volve a decir, temos que dicilo, sí, levamos 20 anos e hai uns anos que o estar aí, o manterte, o sacar discos, o haber tocado con X ou X personas, pois é falar con moita xente, ver que és unha persona normal, e falas de música e todo, a xente non anda con esa historia, nin tenche un respeto, tenche unha apreciatía a eles por seguir tocando. Non hai esa rivalidade tan grande como había quizás nos 90 ou principios do 2000. Estou disfrutando como auténtico enano, compañeros. Espero encontrar ese lugar que me aleje, que me ayude a esconderme de ti. Eu deste disco do que falaremos agora, esta peza é que me gusta. Del débil, quizás sea mi última opción, quizás mi última oportunidad. No volveré a derramar una lágrima más, aunque mi pecho arderá. Falaba con Carlos cando fai unhas semanas empecé a charlar con el de que me gustaba moito a proposta de Tales e sobre todo tamén a música pois é inapelable, o estilo que tendes e a calidade de vosa, eso creo que é indiscutible, pero nas letras, que xa pode ser máis de interpretación, gustoume moito Javi, gustoume moito Carlos, que moitas das letras podémolas amoldar a nosas vivencias, a nosos pensamentos, que ao fin e ao cabo é o que se pretende, non? Sí, eu creo que é unha evolución clara e aposta pola banda desde un inicio, non? Que é dicir, cando trasladamos a facer a aposta dentro do inglés que ao final era un pouquiño porque era o que escoitamos, non? A música que nos escoitábamos era en inglés. Entón, para nós era como por un lado máis fácil, ainda que a min evidentemente o idioma é unha ten a súa parte de dificultade. E o cambiar ao español nos puido dar ese punto, ese de, ostras, podemos transmitir como somos, ao final as letras pois vai como mensajes, a veces poden ir como mensajes ocultos e de algún modo pois pode transmitir a túa vida, porque ao final as nosas letras, igual que a de moitas bandas, non? Son temas que poden fluir da túa vida do mismo, desde amores e desamores, desde colegas, desde partes de que sufrites son mellor máis dentro da propia banda, é dicir, a nosa letra están totalmente abertas ao que vivimos. Carlos, ti como músico estás de acordo tamén de que unha letra pode aportar moito a unha canción, é algo máis que encher e acompañar unha música, non? Home, sí, mira, non sei se ten moito que ver ca pregunta unha cousa, pero no, como estaba dicindo Javi, nós ao principio era en inglés, e nós nese disco, no 2005, xustamente fixamos unha versión para un disco recopilatorio latinoamericano de grupos dun tributo á banda Kraken colombiana, e fixamos o noso primer tema en castellano, que era un tributo, o sea, un tema deles que era Non me hables de amor. Foi chegar ao concierto, tocar ese tema que era o máis sencilliño de todo, e fora no Mardi Gras, acórdome ben, 100 e pico de personas pagaran a entrada e empezar a tocar o tema, e desde o minuto 1, desde o segundo 1, a xente cantando a canción. A parte de entendela, cantaban, o sea, quero dicir que cando transmites, saben o que dice, transmites un sentimiento bonito que a xente se fai del, ademais transmiten xo ti e cantan, e iso non hai cousa máis bonita. Habrá que se pregunte, vaya, este chamábase Kraken. Despois de non se de conta de que había un grupo en Colombia que era Kraken, cambiaron o nome e ao final acabaron participando nun tributo ao Kraken colombiano. Sí, justamente. Sí. E aparte tivemos moi bo rollo co este que pois falleceu, pero tivemos moi bo rollo coa banda, tivemos contacto directamente con eles, que aparte son super respetados, son unha banda enorme en Sudamérica. Date conta que Kraken en Colombia, en Latinoamérica, é tan grande como se puderon ser no seu día, como pode ser Barón Rojo, como poden ser Obús ou Los Suaves, O sea, Kraken en Colombia, ainda a día de hoxe morriu
líder, cantante, e siguen ahora con a rapaza, pero siguen funcionando, é un grupo emblemático de aló. Nós por internet ou porque non sabíamos no aquel momento, e ben sabes o que dixamos do grupo heavy, ximos ao Señor dos Anillos, empezas a ver nombres e a pillar nombres de, sabes, buscas eses nombres de monstruos, eses nombres de caballeros, e así foi a cousa. Pero así que tovemos, de feito, nós temos camisetas no local de ensaio firmadas por ese señor, temos de regalos, temos cousas, porque nós, despois, a ver, facemos os nosos respetos con esa canción. Bueno, a veces tamén non hai que traballar tanto, porque eu busquei 50 nomes para un grupo de rock e ao final saliu un tipo, o Simón, coa guitarra dunha clase de electricidade, dixo, chamamos sobrecarga. E ao final, pois mira, hai 2 grupos máis que se chaman así. Sí, a ver, é imposible. Skid Row, a banda famosa de hard rock, que nós podemos conocer por Sebastian Bach e por todos estes, pois Gary Murcia tuvo unha banda tamén que se chamaba Skid Row. Pois mira ti. Xa os coñece de sobra, pero recordar que son Tales 100. Me pedía a gritos que entendieran, todos sus caprichos aceptaran. Lentamente yo cerré mi puerta y no le dije nada. No. Que supuso para vos Blind Carpenter, amigos? Como recordades ese disco agora, anos despois? Eu creo que un pouco na liña que decía antes, non? Eu creo que The Blind Carpenter foi, polo menos para min, como eu vivín. Eu era un crío, poder entrar a gravar o primeiro disco larga duración, unha produción de verdad profesional, tiñamos nese momento a Falcatruada como axudantes e como colaboradores nosos que eran a discográfica. Era unha aposta, bueno, eu creo que foi a aposta máis profesional que tivo Tales nese momento, porque lembro que fixemos nos íbamos a Madrid a facer promoción do propio disco, é dicir, todo era unha ilusión e todo era eu recordo con moitísima nostalgia e algo pois que me gustou moito vivir, porque foron momentos moi bons. Eu creo que vivimos un momento aí estupendo, Tales. Esta canción é a versión de Kraken, non? Sí. E ti como recordas ese disco, esa grabación, todo eso que xirou en torno a Blind Carpenter, Carlos? Pois máis ou menos como di Javi, con moita ilusión e sobre todo unha aposta moi forte por parte da banda, porque foi moitos temas que tuvemos que compoñer no local alternando con moitos concertos que nesa época, porque foi unha época que se vivía con moita intensidade, pero aparte gravar nun estudio na Coruña, despois masterizado por Alberto Rionda de Avalanche, despois o disco firmamos con Avispa, que son os mesmos que distribuían a Medina Zara moitas bandas destas, e puxeron o disco en todas as tiendas de España, salimos no catálogo de tipo, quen compraba o disco regalaba unha camiseta, entrevistas en todas as revistas, ou se foi unha aposta moi forte en publicidade, en todas as cousas, aparte de concertos, fomos ao Peor no Rock, tocar con Cradle of Filth, con Anthrax, con Saratoga, tocamos en moitos sitios, foi unha aposta moi forte, eran moitos outros anos, vivíase a música aínda máis intensa, moi intensamente. Pero funcionou ben, non, o disco? Sí, o disco funcionou naquela época, vendíanse moitos discos. O sea, nós non podemos ter cifras exactas, pero Falcatruada, despois os comentarnos, fixera 2000 copias e calcúlense que máis de 1500 copias que se venderon. Que eles colocaron 1800, pero que máis de 1500 que supoñen que se venderon dese disco. A ver, era un disco en Digipack e levaba unha presentación moi boa e aparte o CD levaba un videoclip dentro. O sea, era naquel desa época, estamos falando de 2005, tiña unha presentación moi chula, aparte das cancións que gustaron moito. Quero dicir que os músicos comedes e bebedes, non como a todo mundo, alimentádevos. Non é necesario, con solo ensayar é suficiente. Non, digo porque a veces, claro, hai xente que nos gusta ver, pero tocar, pero ao mellor dar 10 euros por un concerto parecenos caro, comprar un CD parecenos caro, e a música ten un traballo de la leche, non? Sí, Quer decir, tamén a veces alguén, digo nós, non? Os consumidores tenemos que pensar no traballo e na labor social que fan moitos músicos, non? Que canto eu non me imaginaría sin un disco de Barón Rojo ou Los Suaves e a miña adolescencia, por decir eso, por non decir Rainbow.
aparte que marcan, non, eu creo que xa falando un pouco así, marcan a túa vida, porque nese momento generalmente empezas a escoitar música cando eres un adolescente. O que ti escoites márcate por resto da tua vida con moita facilidade. É dicir, se escoitas rock, eu que dis tío, me acordo co Malas Noticias dos Suaves ou algún desos discos que escoitas e cando escoitas agora unha solo acorde marcou, quedou como nesa retina, nesa memoria, nesa partiña do cerebro que marcou a túa vida dentro da música, non? Eu creo que aí onde está o bo do calquer música, pero falando no que nos otorga que é o rock e o metal, eu creo que esa parte, a xente que empeza a escoitalo, pois eu creo que sempre se vai acordar cando volva a escoitar esos acordes dese tema. Carlos, ti que opinas? Non estamos a nivel social sendo un pouco insustos cos músicos, cos artistas? É unha pregunta moi... Digo, ti, por exemplo, ensayades X horas, tocades en sitios en mellores ou peores condicións, lanzades uns produtos, e agora eu, por exemplo, aquí no Spotify este famoso, podes escutar as discografías de todos os grupos de todo o mundo gastando casi nada, non? Quero dicir que isto, ao final, no músico repercute en prácticamente nada. Agora discos, sabedes como está o tema, venderlos se venden, supoño, os concertos, pois estamos como estamos. Eu, por todo que me dou a min o rock and roll, pois non me quero resignar a pensar de que estamos devolvéndolle un mínimo de todo o que nos dou. Sempre habrá bandas, sempre sacarán bandas, sempre virán rapaces novos con ilusión. Nós falamos ora con... volvemos, ti máis nós podemos falar con X anos porque vivimos uns anos nos 90 con 15 anos que queríamos descubrir bandas, despois formamos os nosos grupos, tocaches máis ou menos, cambiaches de formación, pero sempre virán outra xente nova que necesita bater noutras pedras e necesita televisión. A música vai seguir. Pero eu gastaba o sueldo do domingo, gastaba en discos, en cousas. Xa, sí, pero cada rapaz agora, sabes que che vexo, que o rapaz agora non ten eses discos, pero gastou no con 20 anos ou 19 ten unha guitarra de hostia, un amplificador de hostia, a máis xa puido ir a clases. Na nosa época tiñes que ir ás clases a Coruña e despois gracias a internet a principios do 2000 a base de baixar partituras porque os libros eran moi caros. Acórdome eu de comprar un libro de Megadeth, do Rust in Peace, que me valiu nese momento 5.000 pesetas, que creo que podía ser máis de 50, naquel momento 5.000 pesetas eran moitas 5.000 pesetas, Sí. A verdade é que eu creo que o importante agora no músico, polo menos na história, no momento que vivimos, é que fora dos discos, porque eso xa é algo, bueno, que non vai a cambiar, eu creo que o importante é arrastrar a que a xente si se anima a ir a velos en directo, porque ao final o ver unha banda en directo ten que verse máis ben como unha experiencia, non? É dicir, poder ver como toca ou como interpreta unha canción. Eu creo que se eso se perde, sí que se perdería unha parte da magia, unha parte da cultura. Cando poidan, vayan a concertos, merquen discos. E falen dos nosos bons grupos que temos en Galicia. Estamos en bo estado de saúde, Carlos, que ti controlas moito disto en Galicia, en plan rock, heavy e outras variantes. Se estamos ben? Sí, de saúde. Bueno, podíamos estar mellor. Sí, eu acórdome na súa época, pois mira, falando xa pois a principios do 2000 había 10 bandas en Carballo, 3 ou 4 na Laracha, na Costa, a ver, había bandas en todos os sitios. Ora non hai tal cantidad de bandas, os rapaces son máis independentes. Vexo moito rapaz e rapaza que está aprendendo música, pero despois non teñen esa ansia como a nós que tiñamos de formar grupos. Despois a nivel galego, siga, hai boas bandas, Atreides, Eco, Stone a Pompei, Cherokee, sabes? Hai bandas que están aí e siguen luchando, e moitas, por desgracia, que se quedan no camiño contemporáneo que conocemos nós, sí, porque se foron quedando. De todos os discos e grabacións que hai actualmente de Talesien, cal é a que máis vos representa ou cal é a que máis vos gusta? Hombre, a ver, eu creo que o que máis nos gusta é o último disco, non? O Talesien. Eu creo que pola produción, porque eu creo que nos quedaron uns temas super redondos, eu creo que a formación que tiñamos nese momento conseguiu unha magia, porque ao final todo isto, eu moitas veces o digo no local, non? A veces non se vai solo de como toques, como interpretas, buah, es que bonito fago esta parte, sí, pero ten que haber magia.
E a magia é que determina que o tema despois sexa pois mellor ou peor, non? E eu creo que neste disco se conseguiu igual que no seu día se conseguiu con The Blind Carpenter. Ti que dis? Sí, aparte neste disco Blind Carpenter é moi importante para nós por a época todo, pero este último disco tamén porque houbera uns cambios aí fortes na formación, xente nova que entrou, máis da mitad da banda que entrou nova, e sobre todo porque falando incluso dos temas, ti podes preguntar a diferentes personas e vaiche dicir este tema é o que máis me gusta, pero outro vaiche dicir outro, hai outro, uns por máis complexos, outros máis complexos. Por exemplo, estabas falando de Incompresión, un tema que se pode catalogar como dos máis sencillos do disco, hai outros máis, e sin embargo moita xente que lle gustou este tema, sabes? E o que é importante deste disco é que é moi variado e calquera que lle preguntes pode che dicir un tema diferente. Iso é moi importante, que non sea que nun disco solo que vayan a peñón que che digan nós, é que só me gusta este tema, mala cousa, cando solo se dirigen todos a un. Cal deste disco, cal foi a canción que máis comentarios positivos vos chegaron a vos? Cal se pode dicir que foi a favorita ou non hai ninguna que destacara do público? Incompresión gustou moito, Insomnio, de feito hai un videoclip en YouTube que gravamos na presentación na discoteca, na Sala Capitol de Santiago. Sí, é un tema moi representativo, moi cañero, que ten todo o que representa tal e sin o noso estilo, que é caña, melodía, certa dosis de técnica tocado, e despois tamén Lázaros, porque é unha letra moi chula, o sea, que faite pensar, é como a volver a renacer, volver a salir do burato onde estivemos unha temporada. Aproveitando este momento, pois temos con Javier García, a Juan Carlos Cotelo, pero Talesien tamén son Nano Vikendi como guitarra, Anxo Silveira como batería, Miguel Ángel Justo Macaco como baixista, e o teclado chamase? Neste momento chamase Ismael. Pois un saúdo tamén para o resto dos membros de Talesien. Teño aquí un disco doble que é o último, eu estaba aquí mirando, de paso que falaba con Bosco, prestemos atención, pero eu son así un pouco inquieto, non? E vi aquí Chicago. Isto, Chopito Records. Sí, isto foi a raíz de, bueno, nos sacamos o disco a nivel nacional por Suspiria. Que pasa? Que despois ese disco chegou ás mans desa persona a través de internet ou xa puxose en contacto comigo que quería sacar o disco. Hoxe en día sorpresa, sí. Que alguén che poña en, sabes, en América, mándame 2 discos para aquí, non sei que, non sei canto, tal, e dixo, ostras, pois voume arriesgar. Falei así un pouco con ele, a min o tío dábame boas vibracións, mandei os discos, mira, que quero editarlo. Eu tengo unha empresa, o sea, un editor, unha compañía, e quero editar o vosso disco, pero non quero sacar o disco normal, quero facer algo especial. E de repente vexome co disco novo, co anterior, doble, o sea, en Digipack, o sea, unha presentación de luxo, pasaron os meses, parece que de repente cheganos as copias dese disco de América que distribuiu. Son xente que é moi profesional, que traballa con varias empresas, pois de México, de Japón, entre eles mesmos moven os discos, intercámbianse e teñen un mercado, e nós moi contentos. É unha cousa, se mo dixe a Dido, foi un paso máis tamén para nós, porque é algo casi se pode dicir increíble hoxe en día. Increíble, non, Javi? Esta historia tan real, pero ao mesmo tempo increíble. Totalmente.
Isto está soando nunha emisora pública, señores. Esta é unha canción que parece que che ofende cortala, non falar por riba. Parece que estás facendo un sacrilexio. Esta que ven sendo, Javi? Ostras, ahora me colleche. Insomnio. Sí, é do tema que estivemos facendo o videoclip. Potente, verdade? Potente. E teño que facerlle a pregunta porque dicía un paisano meu que unha retirada a tempo é unha victoria. O mellor se empezamos e xa podemos acabar, non? Vedesme, pois, coas miñas capacidades mentales moi alteradas, vedes que estamos un pouco contrapunto para comezar hoxe unha andaina dun programa de rock, Carlos, que ti controlas moito de rock. Estamos aquí meténdonos en fonduras. O que non sei se é moito ou pouco o que te aplaudo por esta iniciativa. Se é unha locura ou non, para min é unha iniciativa necesaria, bonita, e que te aplaudiremos e apoiaremos no que poderamos. Javi? Eu tamén diría que as persoas que dedican o seu tempo a facer algo con paixón e que de algún modo fan algo diferente, eu creo que ten todo o meu respeto. Pois moitas gracias, amigos. Talesien ten un pasado potente, pero Talesien non é só pasado. É moito futuro que está aí por chegar, e dese futuro imos falar agora de inmediato con Juan Carlos Cotelo e con Javier García. Sintonizan Lobos de Metal, saben que poden escoitarnos por diferentes vías e que agradecemos, pois, a túa escoita, colega. Hambre de poder, mercader de vanidad, piel de Lucifer. E a verdade é que hoxe deixamos o pabillón alto porque debutamos aquí nos estudios con Tales, Comenzamos, pois, como di outro, con bombas de Palenque, das potentes. Condenado a la extinción, advirtiéndote. Como está o presente, como se prevé o futuro? Pois o noso presente, gravamos a principios do verán, gravamos un videoclip dun tema novo que queremos presentar agora en setiembre, a mediados de setiembre. E así, luchando ou intentando sobrevivir despois desta gran pandemia que fixo replantearnos e cambiou moito o mundo. Aínda así, podemos sacar tempo para compoñer 2 temas, para ir ao estudio a gravar e poder sacalo con un videoclip. O sea, para nós, sempre un pasiño para diante, intentando facer algo. Agora vos pregunto polo videoclip, pero ti fixeche unha mención a estes tempos que eu obviei, non? Obviei como se tivéamos superado, que non é verdade, pero como foron estes tempos, Javi? Ostras, pois no tema musical foi complicado porque, ostras, adaptarte todos o vivimos, non? A estar en casa sin poder disfrutar de algo que che gusta, pois foi complexo. Pero bueno, eu sempre, agora vexo as cousas sempre ca edade, non? Cos anos que van pasando. Vexo como hai que sacar o bo das cousas. Eu creo que agora temos que, como falando da música, temos que volver a replantearnos como volver a reinventarnos, como volver a xuntarnos nun local ou como adaptarnos a estos novos mundos, non? Non sei se isto esperemos que pase xa, porque eu creo que xa estivo con nós demasiado tempo. Sí. Eu creo que xa é momento de que pase, que sí, que xa aprendemos, que como humanidade non vamos a cambiar, ainda que volvan outras 3 pandemias non vamos a cambiar, vamos a seguir sendo os mesmos. Pero eu creo que é momento de que, de nós polo menos como banda, que nos replanteemos como vamos a optar ao futuro. Eu creo que tiña que haber Talesien para rato ainda. Esa era a pregunta, apuntilo aquí. Talesien para largo, si, non? Nos, a música gústanos reunirnos no local, gústanos, somos un grupo de local, de amigos, que nos gusta xuntarnos a compoñer, e mentre sexa así e poidamos, seguirá Talesien. Eu dicía antes, non, que agora, pois, isto do Spotify e de internet, pois, cerra moitos canles, pero tamén, quero ser xusto, que abre moita potencia, non? Que unha persoa en Estados Unidos pode coñecer e pode acabar grabando un disco de Talesien, noutros tempos sería casi imposible, non?
Sí, sí, está claro. Eu me lembro cando a todas as bandas, non, Spotify saca, pois de algún modo a criba de todos os países que os que conseguiches chegar, e de algún modo os ointes aos que chegaches, hombre, é sorprendente, non, chegar a todos os países, a un montón de países do mundo sin facer absolutamente nada con respecto a iso, pero claro que aporta cousas. Eu creo que sempre, é dicir, si é ou non positivo determina o cando vas a tocar. É dicir, si cando vas a tocar consigues arrastrar de algún modo tal, eso se entón é positivo. Claro, hai que ter aprezo e respeto polo ouvinte que escoita desde Mazaricos, desde Ponteareas ou dende a Raia de Portugal, pero bueno, que ao mellor chega unha mensaxe de, non sei, de un continente americano, así, o Japón ou que ten continente asiático, sempre ten a súa ilusión, non? Supoño que terías algunha anécdota ese tipo, non? Hombre, sí, bueno, a ver, noso disco, por exemplo, Melancolía, estuvo á venta en Japón. Jo. O sea, hai cousas, e despois eu tamén controlo as tocar redes con Spotify, e empezas a mirar, Canadá, Inglaterra, a ver, países que empezas a mirar, ainda casi tes que mirar no mapa a ver onde están, que te escoitan. É unha cousa, o Spotify e todas estas redes, aparte de abrirche, se ti preparas ben as cousas, dan cartos tamén, porque mira, nós tuvemos unha sorpresa, que empezamos a mirar polo Spotify para actualizalo, para poñer as cousas, e de 2 anos para aquí tiñamos 100 e pico de euros de Spotify, o sea, de cartos que xenerara unha banda daqui, da Costa da Morte, que suena como poidamos, donde poidamos, tampouco tal. Imagínate unha banda grande, suponlle moitos cartos, o sea, eso de que dá poucos cartos, dalle poucos cartos ao pequeno porque é o que xeneras. Pero unha banda potente pode estar, hai bandas que se poden estar sacando un sueldo mensual das súas escoitas. O sea, non é que tampouco... Sí, sí. Eu creo que vos tendes un meritazo enorme. Eu penso que os aficionados ao rock da comarca de Bergantiño, de Sallas, de Galicia, a grupos como a vos tiña que sacarvos o sombreiro. Digo coa mano ao corazón porque eu sei algo de que vai este rollo, sei o que costa pois compasinar familia, traballo e música, sei a veces o puteados entre comillas que podes estar en tocar en determinados sitios, o que distí dar con un tipo que é ao teu nivel musical se cree que é Joey Satriani, a outros que son Joey Satriani se poñen a túa altura como se fora pois un veciño máis, e manter ese facho de ilusión, ver a cara de Javier García, de Carlos, como estou vendo aquí dende o meu chiringuito, de ilusión, que me veñen contando de que chegaron, imos facer isto, imos facer outro, iso ten moitísimo mérito. Eu pídolles aos ouvintes que non se perdan pois esas novidades que van vir de Talesien, porque vos atendes algo que é bo, non? Que é a vosa credencial, que di moito do que sodes e do que propoñedes, pero moito me temo que o que está por vir que ben potente. Creo que estades traballando en cousas. Agora mesmo, cantos temas temos aí grabados preparados para salir cando ese momento? Neste momento temos 2, un videoclip, e aparte un videoclip dun dos temas, e o outro ímolo sacar en vídeo líric a finales de ano. Tamén ora co cambio como ca evolución que está tendo a pandemia de volver poderse reunir, en setembro volvemos outra vez a empezar os ensaios, a reunirnos e a poñer un setlist ao día, a máis empezar a compoñer, esperando para preparar novos temas para o que ven. Sabes que pasa, José Manuel? Que nós, ao fin e al cabo, somos unha banda, eu dicías ti, ao final somos chavales, eu considero non de 40 anos ou 40 e pico, ao final non nos adaptamos aos tempos novos de, veña, va, ti tocas na casa, nos conectamos por unha aplicación móvil e imos compoñendo e nos pasamos os temas. Intentámolo, xurocho que intentamos, pero non vai con nós. Nós somos pel de local de ensaio. Nós crecemos no local de ensaio. Eu me acordo de ensaiábamos sábados e domingos todos os fines de semana hasta que empezamos a ter familia. Entón, pois mira, non vai con nós. Nós temos que xuntarnos no local, necesitamos sentir o local, necesitamos estar todos xuntos, falar. Ao final é como é un momento, non só no que se debate da música do que este facendo, é como a nosa vida, é dicir, levamos ali moitísimos anos e necesitamos xuntarnos ali, co cal agora estamos desexando que podéramos volver a sentarnos todos. Para a xente que está involucrada na música, pregunta o mellor é de perogrullo, non? Pero hai xente que, como este programa é aberto para os que levan 50 anos seguindo a grupos ou 30 ou os que levan 2 días ou os que queren a ver de que rollo vai isto, e os que o mellor podemos enganchar, que para nós, cada persoa que sumemos a causa sería un triunfo tremendo. Que importancia teñen os estudios de grabación, que importancia teñen os produtores, amigos? Canto importantes son? Ou un, pois, se collo aquí a Telefónica e di, estudios Lema, vou aquí que dá igual. A miña opinión aí sí que é moi clara, é dicir, o ter unha persona, por exemplo, nós no último disco con Iago, non? É dicir, ter unha persona que se involucre,
unha persona que sinta os colores, unha persona que de algún modo faga un membro máis da banda, non? Nós somos 6, pois con el 7, é dicir, notase moitísimo no resultado final. Eu por eso, cando che decía do resultado final da produción, de como son e como ti te encontras, non, a hora de gravar. Eu me encontro como se estivera na miña casa. Eu polo menos fago personalmente, é dicir, saca de min o 120%, noto que sabe onde chego, sabe o que podo facer. A veces me dá colátigo, quero dicir, eso eu creo que notase moito no reflejo na evolución dos discos, porque o anterior xa foi grabado con ele. Eu creo que hai, polo menos no meu tema que me atañe, non, que é a voz e todos os arreglos, eu creo que unha evolución clara dos primeiros discos é como foi evolucionando hacia este último. Iso é, sin duda, culpa de Iago Pico e do produtor. Dice algo interesante, Javi, non sei se coincides, Carlos, que é importante que o produtor se poña a camiseta do grupo e que entenda ben o que o grupo... Moi importantísimo, mira, nós gravamos na Coruña, nós fomos gravar a Madrid, gravamos aquí en Santiago era con Iago, o estar empezando nun estudio cómodo, como é este de Santiago, que temos a pé de cañón, que imos a un lado, ali cerca, é un produtor, como di el, que sinta os colores. Por qué? Porque nós temos gravado, fai moitísimos anos maquetas, poñerte, grava aí, grava as guitarras, tal, vale, pois que máis ou menos a guitarra gravas, vaiche sacar o mellor sonido posible que pode, chega unha parte moi importante que nas cancións, as voces, canta, e podes cantar, pero quero facer estas voces, non sei, para que vas a hacer máis voces, para que tal, sabes, noso primeiro EP que gravamos no 2002 en Vigo, non área máster, por exemplo, veulle gravar os coros, Javi, ainda éramos noviños, tal, veulle gravar xente da Orquesta América, facer as terceiras voces e todo iso, e aí aprendemos, nós xa criamos ese tipo de música, pero non tiñamos conhecementos nin os medios para facer eso. A partir de aí empezamos a ver o importante que era, e no seguinte disco, que foi Blind Carpenter, ou Larga Duración, xa metemos, xa sabíamos o que sonido queríamos, xa sabíamos que os coros, cando chegaran os coros, foran X voces, e co tempo vas dando foron pasando discos, e chegamos ao punto con este rapaz que sinte os colores e sabe o que quere, a voz, as guitarras, e adelantas incluso a ti. O sea, o estar cómodo nun estudio é moi importante. Por iso recordas entrevistas de grupos grandísimos que iban gravar a batería a un sitio, iban gravar a outros, acababan a paus con un produtor e a bicos con outro produtor. É moi importantísimo no sonido e nas cancións o estar a gusto. É unha persona que ao final se aparte case incluso do grupo, porque che pode dar unha visión diferente, porque ti como pai deses temas podes estar moi engañado. El pode che chegar a decir, mira, aquí pasastes vos X minutos de voltas, e pode ser un consello moi bo. Agora, pois, creo que chegou un dos momentos estelares do programa de hoxe, que falando de proxectos, imos a dar un adianto dese tema que está a piques de estrenarse. Se permitides, amigos, pois escoitamos un fragmentiño, e vos, Javi e Carlos, me comentades o que supón este tema, como o definiríades, os detalles do mesmo. Escoite con atención.
A auténtica novidade, Obsesión, non? Xusto. Obsesión, o noso último tema, que estamos super orgullosos, que vou que escoita ahora, que cañas, como sona, é dicir, que traballo fixo Iago Pico, de verdade que é un auténtico placer escoitalo. Que eu quero daros as gracias porque estou un auténtico premio para empezar, Dentro de 20 anos dirín eu aquí escoitamos Obsesión, así cando estaba ainda no forno. Totalmente. Carlos, eu tiña a sensación, iba escoitando como se alguén se me fora aproximando, como se alguén me estuvera, non sei se espiando ou se controlando. De que vai o tema da canción? Carlos e Javi, claro, os dous. Pois bueno, para desvelalo ahora, o mellor sería que esperar uns días máis que vai salir o videoclip que presentaremos próximamente, pero sí, non andas moi equivocado neso, nunha presencia, un amor. Sí, a interpretación, pero sí, vai nesa... Pode estar no correcto co que pensas. Javi, ti que nos dis do tema? Bueno, a propia palabra, o título di, non? Obsesión por algo, obsesión por alguén, obsesión por esquivar ou por algún modo estar detrás de alguma persona que quizás o mellor non é o máis propicio, pero vai por aí os temas, sí. Como foi o proceso de grabación do vídeo? Como é a experiencia de gravar un videoclip? Pois é sempre algo que, mira, dentro do que é o músico é unha parte que forma unha parte fundamental, non? Eu creo que sempre temos unha experiencia, e para mí sempre é algo moi divertido. É un día que pasas enteiro ou varios, pois con xente que a veces nin coñeces, é moi divertida. Aquí neste caso, pois gravámoslo en Coruña, nun teatro pequeno que hai, non me lembro como se chamaba, tampouco, é unha sala. Pero bueno, estábamos rodeados pois dun equipo de personas que super profesionais, que tiñan moitas ganas de traballar, moitas ganas de sacar o máximo do tema, e bueno, o videoclip un pouco pois está basado nunha historia, non? Vai ser vendo unha historia que vai trascendendo a modo que a canción vai avanzando, e nós pois estamos como tocando nun pequeno teatro, non? Realmente os videoclips son moi divertidos. Para mí hai unha parte que me imagino que non será tan divertida, que será a parte de edición, pero a parte de tocar, ao fin e ao cabo de facer unhas tomas, intentar facelo, para mí é unha parte bastante divertida. Carlos, como é para un guitarrista a experiencia de... Porque tocas, pero non tocas, como é o tema? Oxe, non é máis... non é o máis importante, faz que tocas e xa está, como nun programa de televisión e como outros sitios máis, é como un día, como di Javi, divertido, donde eres estrella do rock, donde tes que ir, teste que vestir, poñer as túas mellores galas, limpar a guitarra, disfratarte de rockstar e facer actuar incluso. Porque claro, é estar atento e profesional ao que faz, porque un que sacas a lengua, que chosques un ollo, que fagas unha historia, se pode estar grabado. O sea, a ver, despois hai edicións e cortan, pero hai que estar atento, hai que estar, é divertido, a ver, hai que vivilo, é moi bonito. Eu aconsello vos que sigades. Agora recordaremos todos estos formas que tedes de seguir connosco, pero atentos ao noso Facebook tamén, que estaremos atentos o de Talesien para compartir este novo vídeo e todas as novidades deste grupazo. Unha curiosidade, o exército talesiniano como é? É de xente que vos sigo dende o principio, vais incorporando, houve moitas baixas, moitas altas, como é a xente o ouvinte de Talesin? Donde se localiza máis galegos, máis de outras comunidades, como... Non, eu creo que Galicia é o noso estandarte, non? Eu creo que hai xente que nos sigue dende o inicio, hai xente que se incorpora nova, despois hai xente que de repente ves e falla nos que non os ves, que volven outra vez aos teus concertos. A ver, é sempre... A ver, si é verdad que o rock non é un estilo que chegues e te vayas e xa está. É dicir, generalmente, pois te quedas aí, non? Podes ir a máis ou menos concertos, pero bueno, é un estilo que sigues e que nós sempre vemos a moitos amigos nos concertos. Si é certo que máis nos gustaría é que de algún modo as novas xeneracións, pois cando vemos alguén que de algún modo baixa a idade media, nos quedamos. Claro. Ostras, biches, había xente... Porque é algo que sí que animamos que polo menos den oportunidade, non só a Tales, senón a todo o que é a cultura musical do rock, porque ao final aí é onde está a crema do tema, porque ao final, cando tes máis anos, a vida cambia e tal, pero se vas tendo, é xeneracional, e vas tendo novos recorridos, aí onde está a crema do asunto. Ti que dices, amigo? Justamente eso, tamén podemos decir que moita xente que sigue a Tales son conocidos, son amigos, son fans, chama X,
pero xente moi conocida, que por moitas que van aos nosos concertos sempre que poden, porque tamén hai que contar que evolucionaron, foron con nosco, o sea, foron rapaces que nos seguiron, outra xente que, por exemplo, pois de Vigo, xente que nos conociu recentemente que lle gusta moitísimo a banda, pero xente, claro, venche un fillo, venche fillos, traballos unha cousa, non podes asistir sempre aos concertos, pero si esa xente sigue aí, ou sigues interesando, ou sabe de ti, sabes, porque pos unha noticia no Facebook ou que gravaches un tema ou un videoclip, e hai xente que che recorda mesmo pola calle, moita xente, ostras, xa vin que vai a sacar un tema, sabes que tal, a ver cando tocades, interés sempre hai. Talesing é un grupo que, bueno, non quero ser repetitivo nin pelota, non, pero que decir, tenes igual trayectoria, por exemplo, nos anuncios destas novas cancións, pois nos medios, sobre todo especializados, tiveches unha certa repercusión, non? Todos os webs, medios que se dedican ao rock, pois falan de Talesing, iso é importante, non? Hombre, sí, eu creo que cos anos que levamos e que de algún modo disco tras disco pois vamos ter certo reconocimiento, é dicir, sí que notamos o respeto sobre todo dos medios e que che poñen as noticias, eso é importante, porque ao final é a única maneira que tes de chegar a xente como eu non está tan preto de ti, non? É dicir, xente de Madrid ou xente de toda España que ao final sí que cando vas a tocar daste conta que por detalles que che contan que te siguen, non? E que están aí sempre, pois se sacas un disco, sacas un tema ou fas un directo, sí, claro, é importantísimo que os medios de algún modo sigan apoiando este tipo de música. Ademais, porque os medios, neste caso como ti, que tamén és un seguidor de rock, non a xente que está nos medios é fan do metal e faino tamén por amor arte, como fan moitas bandas que están aí luchando tamén por ter o seu traballo, sacar o seu fruto. E gracias, nós tocamos moito en Madrid, temos tocado moito por aí diante, e esa xente acaba la conocendo, acabas falando con elas, acabas descubrindo grupos en común, falas, esa xente guíate, conócete a través de internet. Pois podes ter unha conversación ou opinando no Facebook de tal grupo, de tal disco, de canción que vas compartindo, e esa xente conócete, pasa unha noticia e compártena, porque ao final eres seu amigo tamén, e ele é amigo teu. Quedámonos con que Talesing vai lanzar estes temas, ese videoclip casi inmediatamente, haberá un novo disco no horizonte, como dixo Javi, esperando que isto pase, vos se tedes a idea firme de facer pois, concertos, un pouco como é o máis inmediato que tendes nas vosas mentes? Bueno, eu creo que viño falando con Carlos, non? Eu creo que o inmediato, aínda que evidentemente non somos unha banda de seis músicos, pero eu creo que o inmediato sería primeiro disfrutar dos 20 anos que levamos na historia, non? Do rock e do metal en Galicia, con el poder de algún modo transmitir aos nosos fans que seguimos aquí e que estes dous temas que vamos a sacar, poder tocalos en directo para o ano que ven, poder facer esa xira presentación. E non só falábamos, non? No momento que empecemos a volver aos ensaios habituais, vamos a volver a compoñer. Vamos a compoñer para quizás sacar un EP, quizás sacar un disco. Bueno, eso imagino que será un pouco en función de como estemos, non? Nese momento, en función de que ánimos hai, que estrategia queremos seguir, pero vai seguir habendo máis temas de Talesing seguro. É así, non? Sí, a nosa meta é sacar un EP, se non é un larga duración, un corto, uns temas novos, tampouco lo que sacar temas por sacar, que os que saquemos que quedemos contento con eles, como se hai que sacrificar, se sacas 10 e só sacas 5, a ver, eso é poñernos a tocar no momento que se poida, a ver, temos suficientes cancións, discos, e banda e equipo para poder salir a tocar en calquer momento e tocar en sitios onde queiramos, conocemos xente. Só falta que as cousas tamén se presten un pouco para andar, porque, a ver, poñome na situación de moita xente e de momento non sales a gusto a tocar por aí adiante, nin... O sea, non, a xente nin a mismo a ver os concertos. Claro. O sea, de momento toca esperar e ir con calma, con boa letra. Javi García, Juan Carlos Cotelo, estou eternamente agradecido porque hoxe me acompañarades nesta posta largo deste novo programa. Para min, dixen ao principio, non? Unha ilusión que comezou con 15 anos, cando fixe un pequeno programa de rock. Dixen, algún día fareino, cando poida, e agora creo que é o momento no que se pode, e aquí estamos. Eu, repito, moitas gracias, seguiremos atentos a Talesing, esperando poder escoitar as vosas novedades, ver tamén os vosos concertos, e me gustaría rematar con vosco, remataremos evidentemente cunha canción máis de Talesing, completa, sin interrupcións, pero antes gustaríame unha mensaxe final pola vosa parte. Javier. Bueno, eu para antes de nada, José Manuel, pois agradecerche a ti e a toda a xente que escoita a Radio Xallas, pois o poder daros a oportunidade de estar nun sitio como este, poder de algún modo que a xente que chegue a nosa música a máis oídos e que esa difusión que faz do rock debería ser pois un exemplo a seguir, non? Eu que che dicía, a xente que de algún modo comparta o seu tempo para facer este tipo de cousas, eu para mí xa ten toda o meu respeto. Moitas gracias por traernos hoxe. Carlos, amigo.
Pois igual que para nós tamén é un orgullo estar aquí neste primeiro programa, que contases con nós, porque igual che conto que nós tamén admiramos a moitas bandas grandes, tal, nós tamén fomos nenos, e fomos a principios do 90, a mediados dos 90, fomos a conciertos de Sobrecarga en Carballo, fomos a conciertos de Cenzar, de Desertores do Arado, e nós éramos xente daquela que íbamos a todos os concertos, así que para nós tamén é un orgullo que contase con nós o cantante de Sobrecarga para este primeiro programa. Moitas gracias. Moitas gracias, saúde metal, amigos. Un abrazo, chao.